Mister, como estamos? Xa na recta final de semana, donde, bueno, como xa comentábamos na roda de prensa pos partido Vensus Betanzos, un encontro moi esperado para todos, onde se vai disfrutar moitísimo, tanto a afición como o equipo. A día de hoxe, como ves o equipo xa para ultimar os últimos detalles? Boas tardes. Ben, o vexo ben, levamos 2 vitorias consecutivas que nos deron moita moral. Bueno, o equipo está a tope, está con confianza, é certo que temos moitas baixas, pero os que están dispoñibles a verdade é que están moi ben. Xa falando un pouquiño do encontro, visita da UD, un equipazo, a verdade, un dos equipos que, como comentábamos, son dos que van a disputar a Liga. Como ves ti o rival? É un equipo histórico, un equipo grande, un equipo que move moita afición, un equipo con un presuposto moito máis grande que o noso, bueno, un auténtico equipazo, é a realidade. Un equipo aspirante a gañar a Liga, un equipo que vai estar seguro en playoff. Bueno, un rival moi forte, é a realidade. Xa falando un pouco, si que é certo que o equipo empezou ben, tendo pouquiños lesionados, como te comentábamos, foron pasando as xornadas e foron caendo xogadores e non eran por unhas lesións, eran por outras. Como está a plantilla a día de hoxe xa, en sí, as recuperacións dos xogadores, xogadores disponibles? Bueno, a ver, a realidade é que temos moitas baixas, porque ata Hugo esta semana non pudo entrenar porque está tendo, bueno, unha fiebre, gripe, que, bueno, bastante forte, aínda non pudo adestrar, mañán a ver se pode adestrar con nós, estar po domingo para botarnos unha man. Recuperacións, bueno, Manu Hilariño adestrou esta semana, Jaichenko aínda non pudo adestrar, Caraván tampouco, bueno, Juanín e Ángel xa son de larga duración, bueno, estamos xustos. A realidade é que teñamos aparte unha plantilla curta, pero aún así ter 6, 7 baixas a calquer equipo lle afecta, bueno, é normal. Pero bueno, xogamos na casa, a afición ten que estar con nós, necesitamos que nos apoie, necesitamos que nos anime, porque, bueno, estamos moi xustos, a realidade. Se logramos pasar este bache, xa o dixen máis veces, vamos a salir super reforzados. Estas 2 vitorias xa nos fixeron salir moi reforzados, como equipo, como todo, porque, bueno, cando estamos todos somos un bo equipo, somos un equipo bo para esta categoría. É certo que agora, bueno, estamos un pouco curtos de xente, é a realidade, pero non pasa nada. Nos vamos a tirar para diante, nos vamos a arriesgar, nos vamos a facer nuestro fútbol, nos vamos a intentar propoñer, vamos a intentar ser valientes, bueno, a filosofía que temos, vamos a tirar co que ata que nos dé. Se nos dá para gañar, perfecto. Curtos de xente estáse, pero tamén é certo que xa vendo nos adestramentos hai juveniles que realmente están facendo moi ben nos adestramentos. De feito, como comentábamos, Marcos debutou, tuvo os minutos oficiais co club. Como ves os juveniles tamén para este encontro? Porque seguramente algún deles volverá á lista. Ben, a ver, os juvenis, Marcos é un tema un pouco diferente porque entrena con nós todos os días, xa desde o inicio é casi un máis da plantilla, ainda que sea juvenil de segundo ano. Os juvenis nos botan unha man moi importante. É a realidade, para completar entrenamentos, para todas estas semanas, gracias a eles están vindo 4 ou 5 e non se nota tantísimo. Que pasa? Non deixa de ser juveniles, que é unha categoría por debaixo de Liga Galega. Este é un partido non lle podemos exigir aos juvenis que agora nos den nivel, porque, a ver, a realidade é que vai un partido de nivel de terceira división, un partido de moita xente, eles non están acostumados, bueno, pero está ben que o vivan, aínda que sexa dos do banquillo, aínda que estén con nós, que nos animen, que vivan ese ambiente. Para eles xa é unha experiencia brutal que non o ten moita xente. Entonces, bueno, que aproveiten a oportunidade, se teñen minutos que aproveiten, que confiamos neles, bueno, o que che dixen antes, vamos tirar para diante. Falando de un tema moi importante que estamos a vivir este ano, é o tema da afición. A verdade é que xa saliu moitos blogs e periódicos de que este ano a afición do Estradense está sendo unha das mellores de toda a categoría, demostrando xa non partidos na casa, sino os partidos de fora.
Eu creo que hasta certo punto son parte culpable de todo o que está sucedendo ahora mismo. Que lle dixo aos aficionados para este encontro que sin dúbida van a disfrutar moitísimo? Pois digo, os necesitamos, que veñan ca camiseta, que veñan con ganas de animar, que estén con nós, como partido de Lugo os necesitamos, a principio de tempada os enganchamos, os xogadores engancharon a afición e agora necesitamos deles, porque, bueno, estamos nun momento que é moi xustos, necesitamos deles, que tampouco pasa nada, estamos na xornada 13, levamos 26 puntos, son moitísimos puntos, bueno, aínda quedan 5 partidos para acabar a primeira volta, é unha volta espectacular, pero bueno, se seguimos xumando, xa che digo, es que vamos a salir moi reforzados, é o momento de que eles estén con nós, que pase o que pase, que estén con nós, porque realmente é o que estamos falando, igual teñen que xogar juvenís, igual teñen que xogar xente moi xoven, entonces, bueno, necesitamos ese empuxe deles e que estén con nós. Moitas gracias. A vos.